excusas de mal pagador en toda a extensión da frase. Non pagaron en tempo e en forma e agora acuden e apelan á oposición para que lles axude a aprobar os seus desaguisados. Non pode ser que digan que facturas do ano 2012, 2013, incluso falan do 2006 e 2007, cando levan 7 anos gobernando, veñan a indilgar a culpabilidade e a responsabilidade na oposición. Non.